Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca, neste espazo matinal do que xusta ou inxustamente apropiei-me para gozar dos fermosos traballos que os grandes escritores e poetas que conforman o maravilloso grupo cultural Nós, a xente do redor, regálannos no número 14 da nosa revista. Hoxe gozarei de novo poñendo voz a magnífica palabra do xenial escritor e poeta Xosé Antonio Santos Guede. Titúlase Bo. Subir ao centro de min mesmo para poder rescatar a última bágoa do amencer e deixar que os pesadelos se consuman nunha inacabada certeza. Camiñar polo estreito pasadizo da dúbida, tentando atopar a luz afastada que cauterice os perfís da realidade. Esconder as palabras dentro da boca exhausta de verdade e, finalmente, saír ao aire límpido da conciencia e sobrevoar os elos da cadea que nos encaixa dentro dunha mentira constante. Gracias, Xosé Antonio.